A granxa empezou pois fai uns 14 anos aproximadamente. E compramos primeiro dúas vacas asturianas e empezamos coa rubia gallega. E dai pois empezamos a ir criando xa reproductoras. As femias criábamolas, os machos por cebábamolos e iban pa carne. O medo de estar en liberdade pois moi bonito, disfrútalo moito máis, porque o animal está sempre pois sano, libre. Hombre, o seguilos desde pequerrechiños, elos diariamente, porque ves unha ou dúas veces todos os días un deles, incluso despois cando marchan, pois quedaxe así un pouquiño de feito nos primeiros casi chorabas un pouco, non dabache pena de foderte deles, non?